Pois aquí estamos no segundo podcast de Outra Vaca no Millo. Así que ser benvidos, benvidas e benvides. Hoxe temos un tema moi candente. Hoxe imos a falar de emprendemento. Pero antes de comenzar a esfollar todo relacionado co emprendemento, imos adiantarvos as diferentes seccións que imos a ter hoxe no programa. Así que hoxe Laura López nos presentará en exclusiva unha sección que preparou con moito detalle, con moito mimo, e hoxe Laura López vai a falar de cine. Despois do éxito acadado no primeiro Outra Vaca no Millo, Susan López nos vai a falar de música, nos traerá o Top 5 de Music emerxente, así que non vos lo podedes perder. Vale, todos aí pendentes destas novas seccións do día de hoxe. E como temos que falar de emprendemento, é mellor que vayamos á Real Academia Galega e a ver o que nos conta. Vamos a mirar emprender, di que acometer e comenzar unha obra, un negocio con empeño, especialmente si encerran dificultade ou perigo. Como podedes comprobar, a definición xa nos dá unha pista moi clara: peligro e dificultade, así que cuidadiños, emprendedes un negocio. Sabemos que, Laura, que temos que facer para emprender? Sabemos que emprender é un proceso que conleva a detectar unha necesidade no mercado e levar á práctica unha idea de negocio que dea a solución a esa necesidade. Non é nada novo isto de emprender. Para moitos parece un tema novidoso, un tema de plena actualidade. Un tema que descubriron as xentes de agora, pero diso nada. Só temos que ollar hacia atrás e irnos aos tempos dos nosos avós, bisavós, dos nosos ancestros, vamos. Claro que sí, Laura. En aqueles tempos que facían, pois cubrían as necesidades que se lles presentaban. Aproveitaban as oportunidades para crear negocio. Aproveitaban millo que tiñan na casa para cambiálo por carne. Aproveitaban ese trueque que facían con leite, con produtos que tiñan nas súas granxas para acadar o que estaba ausente. Pero o mellor de todo é que as xentes de hoxe en día creen que emprender é algo que crearon eles. É algo da actualidade, non ten nada que ver. Xa as nosas xentes do campo facían isto que a día de hoxe se lle chama emprender. Bueno, pois estamos preguntando a toda a xente que a ver se o ten claro ou non que prefiren, sin pintas ou si rubias. Queredes saber como vai as enquisas? Pois estade aí pendentes, a ver que pasa. Temos aquí un entrevistado un pouquiño especial porque tamén coñece varias das nosas vacas. Ti cales prefires, as rubias ou as pintas? Seguimos cas nosas enquisas. Contanos, ti eres de rubias ou de pintas? Me gustan las dos. Yo quiero a todos los animales de la tierra por igual. Ti eres de vacas pintas ou de vacas rubias? Eu creo que de vacas rubias. E por que vacas rubias? Non sei, é a galega, non? A da terra. Claro que sí. Ti que prefires, rubias ou pintas? As pintas. E por que as pintas? Son diferentes e dan bastante leite tamén. Pois, son millóns. E seguimos cas nosas enquisas agora entre breganistas, Bueno, aparte de ser do bregar, ti eres máis de rubias ou de pintas? De rubias, porque somos los mejores. ¡Wow! Toma ya! Pois a nosa pregunta é moi sinxela. Ti eres máis de vacas pintas ou de vacas rubias? Ai, a min gustanme todas as vacas, pero bueno, polo pelo, pois, fío a referirme máis de vacas rubias. Vacas rubias, entón, punto para elas. Chega o momento da entrevista, chega o momento de falar con Vicky, pero antes, Laura, que nos contas? Sí, non queremos derribar as ilusións de ninguén, só queremos poñervos en situación. A orixe do emprendemento sabemos que ven de vello e que para emprender temos que enfundarnos un traxe de superhéroe para poder acadar o éxito. Así que imos darvos unha receta para o éxito para que non deciades no intento. Prestadelle atención. Pois tomade nota,
Aí van os pasos que tendes que seguir. O primeiro que precisades é a paciencia. Víranos moi ben porque para poder sobrelevar o camiño do éxito, xa sabedes, a paciencia é o testimonio da sabiduría. Ou como dicía a miña abuela, a paciencia é o remedio para todas as tribulacións. O segundo que imos necesitar vai ser perseverancia, xa que o camiño vai contar con obstáculos que teremos que superar. Xa sabedes, vai nos tocar erguernos, volar a levantarnos e voltar a volver erguernos. Mil e unha vez. Di o refraneiro, a perseverancia todo lo alcanza. E como terceiro paso éxito, o compromiso. Isto fará que non se derrumben as nosas ilusión e as nosas forzas cando se presenten as adversidades. Xa sabedes, non hai éxito duradeiro sin compromiso. Pasa, marica, pasa. Para falar de todo isto, que mellor que presentar a nosa primeira convidada. Do día de hoxe, ela chámase María Victoria Nodar Vejega e para nós é máis coñecida como Vicky, profesora do Centro de Formación dos Servizos Audiovisuais da Deputación de Lugo. Benvida, Vicky, como estamos? Hola, moi ben, encantada. Bueno, moitas grazas por compartir este podcast con nós. Imos ir ao tema. Que che parece, xa que estamos falando no Pasa Marica Pasa de emprender? Vamos a facer un pequeno percorrido polas 5 fases do emprendemento. Moi ben. Úneste, podemos contar contigo? Claro. Pois alá imos. Imos a comenzar para poder chegar ao éxito do emprendemento ca primeira punta da fase de emprendemento. Como podemos chegar a ter o éxito falando de emprendemento, Vicky? O éxito é bastante complicado de acadar, polo menos ao principio. Pero, bueno, é polo que emprendemos para ter un éxito, non? Entón, en principio, é ter unha idea. Unha idea temos todos 50.000 ao longo do día. A maioría malas. Esas son as que non chegan, non? Claro. Entón, todos os días temos moitas ideas, pero ningunha vale demasiado. Pero a forza de xerar moitas ideas, pois é máis fácil que unha valga. Entón, se vemos unha idea que pode chegar a bon fin, habería que ir á segunda fase xa. A segunda fase de ver o plan de empresa, ver a viabilidade que pode ter a nosa idea. Despois de ter a idea, pasamos para o plan de negocio. E que temos que analizar no plan de negocio, Vicky? Todo. Todo. Hai que sabelo todo desde un principio. E aínda sabendo todo, é complicado. Mira, fíxate, en Europa e sobre todo en España, se un emprendedor ten un fracaso, queda como estigmatizado e a xente, pois, oi, ese pechou a empresa, tal. Sin embargo, en Estados Unidos, que ha cunado o emprendemento, non? En principio. Se tes fracasos, cantos máis teñas, é máis fácil que consigas financiación. Estamos ao revés. Estamos ao revés de Estados Unidos. Pon as cousas vai moi por diante e outras moi por trás, pero bueno. É importante ter fracasos porque de aí se aprende. E para saber o que é do noso proxecto hai que estudiarlo completamente. Saber, sobre todo, se é viable, claro. Se non vamos a perder cartos, porque... E non estamos para perder cartos, non? Non estamos para perder cartos porque estamos falando dun emprendemento profesional. Entón, se, en principio, con que o beneficio sexa cero, xa o consideramos parcialmente viable. E o plan de negocio, Vicky, podémolo facer nós que emprendemos con unha idea ou temos que asesorarnos, temos que ir a xunto dun asesor ou como podemos Hai asesores facer? para todo. E vannos a axudar moito no emprendemento. Hai viveiros de empresa, en Lugo temos moitos, por exemplo, Ceinodus, que está onde estaban os bombeiros, ali podese ir, é como unha incubadora de empresa en donde nos vai levando pouco a pouco por todos os pasos. E sí, un dos requisitos básicos é ter un plan de empresa, claro. Porque aí é o que máis, donde máis se ve se a nosa empresa pode funcionar ou non. Hai tamén aceleradoras de startups, en donde hai mentores que nos siguen e que nos axudan tamén, pero o grosso do tema temos que facer nós, porque nós sabemos o que vamos a emprender, coñecemos o noso produto e temos que estudiarlo a fondo. Pois despois de trazar ese plan, esa estrategia para que teña a nosa idea o éxito, creo que tamén sería bo que poñer en marcha o propio negocio, non? Claro. Unha vez de pasar por ese plan de negocio, vamos a leválo a cabo. Que pautas temos que seguir, Vicky? Se temos o plan de empresa ben feito, vai a ser todo moi fácil, porque xa aí temos os pasos a seguir.
Entón, se, por exemplo, como dicía antes, no viveiro de empresas estamos admitidos, xa nos dan un espacio para estar con todo o material que necesitemos, o material de oficina, para a burocracia máis ou menos normal que teñen calquer tipo de empresa, e aí xa vamos a ir empezando a ver como vai a ser o noso proxecto, como vamos a enfocar, como vamos a sacar ao mercado, e como podemos cubrir esa necesidade que pode chegar a ver. Se non temos algún público que necesita o que nos facemos, aí xa, por moito que gañemos, non vai a ser viable, claro. E hai que mirar tamén, é moi importante, a competencia. Porque da competencia apréndese moito. Apréndese o que se debe facer e o que non se debe facer. Entón, se hai un produto que é parecido ao meu, pois funcionou. Por que funcionou? Bom, vámoslo a copiar. Prácticamente todo está inventado. O que se fai é copiar e, pois, igual engadir algún valor e tal, pero copiar é a base de todo. E, por outro lado, se a competencia o fixo mal, por que o fixo mal? Para non caer nos erros. Ese traballo temos que facernos. Por moito que nos asesoremos e que nos axuden, temos que facer. E despois, unha vez de ter creado o noso negocio, o noso produto, o noso servicio, chega a consolidación. Como chegamos a esa fase, Vicky? Iso é acabar unha imaxe de marca, é o máis complicado que hai. Ti pensa que nadie dice, dame un pañuelo de papel. Dicen, dame un Kleenex. Eso é moi importante, chegar a eso, pero eso non chega en 2 días. Xa, a empresa vaise consolidando se creamos unha fidelidade no cliente. Pensa, por exemplo, na saga de Star Wars, Harry Potter. Saquen o que saquen, vai ter un público aí fiel, que lle vai a comprar merchandising, que vai a ver todas as películas, que se vai alquilando onde faga falta. Eso é o que temos que chegar. Entón, esa consolidación xa ven sola, gracias a todo eso, non? Eso é importante. Entonces vámonos quedar que temos que ter unha boa idea. Home. Para levala a cabo temos que ir da man de asesores que nos axuden sería moito máis fácil ir da man de asesores. Que nos axuden a chegar ao inicio do noso proxecto e despois mirar a competencia e despois tamén estar moi atentos aos clientes, non? Claro. Escoitalos, que ter ese feedback para que saber como vai o noso produto, se funciona ben, que temos que mellorar. Eso vai dentro da fidelidade, claro. Ver se temos ese cliente aí disposto sempre. Pois xa temos a empresa creada, xa estamos consolidados, xa somos os cracks do mercado e todo gracias a seguir estas 5 fases que nos trouxeches aquí a Outra Vaca no Millo, Vicky. Queremos agradecerche por compartir a túa sabiduría, as túas nocións con todas nós, e, bueno, e para o ano creo que nos va vir moi ben esas 5 fases, non? Sí, home, ben. Ademais, é importante saber que o fracaso non é un erro, é algo do que se aprende. Tedes eso sempre claro. Animadevos a emprender, pero sempre con sentidiño, Pois xa sabedes, emprender con sentidiño e xa tendes as 5 fases para acadar o éxito. As 5 fases de Vicky. Grazas, Vicky. Gracias. E nos vemos na escola. Moi ben, claro que sí. Pasa, marica, pasa. Continuamos falando de emprender. De isto saben moito 3 alumnas do ciclo superior de realización. Elas son Nerea, Sabela e Lucía, e hoxe temos aquí a Lucía que nos vai falar un pouco dese proxecto que presentaron no Tour de Talentos Princesa de Girona, non, Lucía? Moi boas. Sí, moi boas, moi boas. Como foi esa iniciativa? Como nace Ardecas? Pois, a ver, propuxeronnos na clase e xa nos xuntamos a ver a Nerea e eu a pensar unha idea e en principio tiñamos pensado facelo porque agora está moi de moda os códigos de Spotify. Entón queríamos nos centrar eso, pero ao final limitábamos porque ao final é só unha plataforma e non todo o mundo utiliza Spotify. Entón quixémoslo ampliar a máis plataformas e pois así foi. Tiñadelo claro entonces, non? Sí, que tiñades que ser 3 mulleres. Sí? Sí. Tiñadelo claro que queríades facer un podcast. Sí, en principio queríamoslo facer de música. Pero claro, tiñamos que pillar só a músicos de Lugo, porque ao final era para mellorar a cidade de Lugo. E ao final dixemos, jolín, pois para non... porque queríamos poñer máis cantantes, non só de Lugo. E ao final pois decidimos facelo máis tirando por eso, por lugares e por monumentos e así. Contalles aí aos nosos amigos e amigas e amigues que están aí véndonos que Ardecas, que consiste? Cal é o voso obxectivo? O por que nace Ardecas?
Pois, a ver, principalmente nace porque atopamos un problema que é que moitas veces non coñecemos o lugar onde vivimos. O sea, eu incluyo menos persoas que lles pasa isto, que a mellor ven xente de fora e che preguntan, blande, sabes onde está este sitio? Sabes onde está este outro? E, pois, non tes ni idea, e literalmente telo ao lado da casa. Entonces, atopamos ese problema e quixemos atopar unha solución. E a nosa solución foi iso, pois, para a xente de Lugo e para a xente que veña a visitar Lugo, pois, facerlles unha especie de tour por lugares coñecidos e non tan coñecidos da cidade. E así, pois, tamén introducir como curiosidades para que non se faiga tan como unha Wikipedia que é todo datos e tal, entonces así máis interactivo. Queres facer algo dinámico que a xente o disfrute mentre o teña vendo, non? Sí, sí. Bueno, escoitando máis ben. Vale, perfecto. Escoita, pois, que che parece? Vou te tender a man. Despois falarás cas túas compañeiras. Unha colaboración, así non somos vídeos, somos audio, vos sodes audio. Que pasa se facemos unha colaboración de Ar de Cas con outra vaca no millo? Por mí, perfecto. E supoño que polas miñas compañeiras non haberá problema. Mira que isto está grabado, Lucía? Sí? Sí, sí. Bueno, pois, noraboa, en primeiro lugar, as tres, por Igualmente. presentarvos a ese premio Princesa de Girona, a ese tour de talentos e que nazan moitas máis ideas e que señades consolidadas nesta cidade de Lugo como un podcast maravilloso como este título que lle puxeches de Ar de Cas e que emprendamos e que sepamos todos os esquinazos que hai na cidade de Lugo. Vale? Moitas gracias. Grazas, Lucía. A ti. Benvidos a nosa sección musical de hoxe. Adicámonos a emerxentes, bandas e grupos pouco coñecidos. Mentres, nesta intro, estamos escoitando o meu Cruz Ortiga acompañado de Pili Pampín con este clásico tema Eu chorar chorei. E damos comezo ao top 5. Traigo cousiñas moi curiosas, pouco coñecidas, de reciente creación, como é Julia Amor. Ela é creadora deste funesto Dream Pop. Agora toca un exercicio similar para poder coñecer a esta productora, cantante andorrana, que enfila melodías de carácter ensoñador. Quen non vai querer un LP de Julia Amor? E sigue a conta atrás, escoitando agora o número 4 da nosa lista de emerxentes. Unha veciña asturiana. Ela chámase Viuda. Temas como Satánica ou de Carabanchel son temas costumbristas e temas moi de post-punk internacionais. Teñen unha base propia do folclore asturiano mezclados con moitos son garaxe. Así, sen máis, damos paso ao número top 3 da nosa lista de emerxentes. Ele, Persoa 749. Un grupo tan remoto, peculiar, que pouco coñecemos e pouco podemos contar, xa que todo o que sabemos é de oídas. Este indie rock rugiente pasa a raya dos Good Shoes ou os Funeral Party. Os seus singles van por aí. Cada un é do seu pai e da súa nai, pero teñen ese punto de xenialidade que fixo que os gardemos nesta lista de destacados. Recordade, Persoa 749. E damos paso ao top número 2 con as rapazas do máis grunge. Elas son Wet Leg. É un grupo feminino con magnetismo instantáneo, aos que compras coa primeira escoita do seu primeiro single. E no top 1
Agora sí que sí, eles son os meus favoritos, levo uns meses que non podo deixar de escoitalos. Estes rapaces de Granada mezclan o roneo e o funk, o flamenco e os ritmos máis tecno. Imos a escoitar dous temas deles. O primeiro, co que se fixeron coñecidos a través de redes, viralizando este Tangos de Coplera. Eles son A Plazuela. Cuánto quisiera tener pa comer lo que otro tira. E como son tan fan destes rapaces, vamos a poñer un segundo tema. Este é unha canción que sube o ánimo a calquera que a escoita. Chámase Peíname, Juana. Desde aquello te dije, peíname, Juana, los peines me tiraste. Desde aquello te dije, peíname, Juana. Boa xentiña, espero que estedes preparados para a nosa sección de hoxe, un top 3 de películas de emprendemento. Así que, comezamos. Abuelos é a nosa primeira película do día. É unha cinta do 2018. Trata sobre Isidro, un avo parado que quere volver a traballar. E, ante a falta de oportunidades para alguén da súa idade, decide emprender cos seus amigos unha nova idea de negocio. Bien, está bien, así que no tenéis plan de negocios, ni experiencia, ni local. No, bien, está bien, está bien. Tenéis ganas e ilusión, y eso es fundamental para comenzar una startup. ¿Qué es una startup? A peli demóstranos que nunca é tarde cando se quere emprender e tamén danos unhas bases sobre como podemos empezar. Está protagonizada por Carlos Iglesias, Ramón Barea e Roberto Álvarez e dirixida por Santiago Requejo. Dura pouco máis de hora e media. É unha comedia dramática que mezcla situaciones cotiás con un pouquiño de humor. Ademais, seguro que a primeira idea que ronda a túa mente cando te falan de emprendemento non son tres avós intentando abrir unha guardería. Agora é o turno dun filme do 2017. A librería ten unha premisa sinxela. Unha muller quere abrir unha librería que é o seu sono, nun diminuto pobo inglés en 1956. Esta película non se centra tanto en abrir a librería, senón máis ben en mantela cando está todo en contra. Cuando leemos una historia, la habitamos. A ella más que nada en el mundo le encantaba el momento en el que terminas un libro y la historia sigue viva en tu cabeza como un sueño muy real. E por último, a última película de hoxe. Trátase dun filme biográfico do 2015 sobre Joy Mangano, unha humilde traballadora que centra os seus esforzos en invertir nos seus inventos, pero tendo todo en contra. A cinta está protagonizada pola gañadora do Oscar Jennifer Lawrence, pero tamén conta no seu reparto con Robert De Niro e Bradley Cooper. Joy é un exemplo de superación e empeño. Loita polos seus soños e cree neles cando no seu arredor non saben ver máis alá. A historia de como o invento dunha fregona desata estafas e robos de patentes é unha proba de que a realidade sempre supera a ficción. Quiero que siempre recuerdes esto, porque a menudo la gente consigue lo que quiere y cambia su forma de pensar. Hemos llegado aquí a base de trabajo duro, paciencia y humildad. Por eso quiero decirte que nunca pienses que la vida te debe algo, porque es mentira. La vida no te debe nada. E aquí remata o noso top 3. Espero que o disfrutedes.